Continuamos en Hoy por Hoy Vigo, seguimos en la radio, saludamos a los espectadores de la televisión, de Televigo, porque hay muchas cosas de las que hablar también en el día a día. Estamos cumpliendo ya y dejando atrás el calendario, nos acercamos a mayo, después de mayo llega junio, julio, y ya sabéis todo lo que tiene que ver también con... hay que hacer los deberes antes de llegar al verano, por ejemplo, en el ámbito forestal, en materia forestal. Y ya vamos viendo, el otro día hablábamos con el presidente de la FEGAM, Alfredo Rodríguez, el alcalde de Obarco, que nos exponía cómo en la reunión con la Consellería de Medio Rural se empezaba a trabajar en todo lo que tiene que ser con ese plan director que después lo pudiesen modificar o ampliar los propios ayuntamientos, los propios concellos para desarrollar su propio plan. Y a partir de ahí, todas las medidas que se han desarrollado, que se tienen que desarrollar para poder evitar situaciones o contextos como los que vivimos hace 3 octubres en estos momentos. Tenemos para hablar de este asunto con nosotros a uno de los mayores expertos que tenemos aquí en Galicia, en nuestra universidad, a Universidade de Vigo, tamén en España, como é Juan Picos. Queremos achegarnos precisamente a un dos responsables dende a Escola de Enxeñería Forestal de todo o que son os traballos para que as administracións, as autoridades poidan poñerlle, sobre todo, solucións ao problema como pode ser os incendios e todo o que ten que ver tamén co traballo para pensar nunha economía verde. Juan Picos, que tal? Moi boas tardes. Boas tardes. A min gustoume unha das primeiras veces que falei contigo que ti, cando nos estábamos falando de incendios ou de extinción, ti xa me falabas de economía verde. Hai que poñer en riba da mesa o tema de economía verde. Hai que ir un paso máis aló. Sí, que ao final, se o que estamos un pouco a valorar ou a querer evitar situacións que teñen que ver cos lumes forestais, que teñen que ver con, por exemplo, aspectos que teñen que ver incluso mesmo cas pragas forestais. Ao final de todo, como calquera organismo, se entendemos que a área forestal funciona como un organismo e que estea sano, que estea forte. Sí. Por tanto, o que hai que achegar, independentemente das actividades puntuais nos momentos de emerxencia, hai que desenvolver un traballo estructural, un traballo de manter un medio rural, un medio forestal san, con viabilidade económica, con conservación dos valores que tamén atesoura, e o traballo ten que ser claramente de fondo e claramente decidido. Dos deberes. Que deberes se fixeron e que deberes quedan aínda por facer para loitar contra os lumes e tamén apostar pola reforestación, mellora das condicións do noso medio rural? Juan, como analizas ti como experto? Bueno, os deberes non se acaban no eido como pode ser o forestal ou dos lumes forestais. Pero sí que detectei, a menos como, vamos a decirlo así, como observador dos cambios que aconteceron despois do outubro e da comisión parlamentaria que houbera despois, e que sí que se achegaron ou se puxeron encima da mesa unha serie de medidas que, dende logo, algunhas delas, non podo dicir si todas ou parcialmente, porque ao final, digamos, non estou metido na Consellería de Medio Rural, pero sí que detectei que hai cambios que se están a facer, comenzando por algúns que eu tamén comparto o dictamen da Comisión Parlamentaria, que eran estructurais, como organizar os propios servicios forestais na Comunidade Autónoma de xeito que, ao final, o urxente, que son os lumes cando chegan, non nos impida facer o importante, que é todo o traballo sectorial de ordenación das repobacións, da ordenación dos montes, do incentivo desas actividades multifuncionais. Eu creo que aí hai unha serie de apostas que coido, estou intentando tamén ser o máis colaborativo posible, e tamén creo que todo o mundo debe ser, para que saian ben, porque eu creo que esa é a nosa aposta de longo prazo. Non podemos tentar, non gañamos se un ano non hai lumes, porque se volven o seguinte, é dicir, non podemos xogar a un resultado dun partido, se facemos o análise futbolístico, sino temos que xogar a Liga e mesmo incluso ao que equipo perviva no futuro. Pois eu creo que ese é o mesmo traballo que hai que facer. Por un lado están os concellos, que precisan ferramentas para poder desenrolar a súa actividade preventiva e despois tamén a súa actividade de control. Por outro lado, non sei como analizas como experto, Xoán, pois o toque de atención da Fiscalía. Ollo os concellos que hai unha responsabilidade a hora de ter todo en perfecto estado de mantemento e, por outro lado, hai que dotarlle desas ferramentas. Falaba antes da reunión da xuntanza da Xunta coa FEGAM para poder dotarlle
dese plan que reixe un pouco o Estado, pero ese toque de atención, como analiza un experto como Juan Picos da Fiscalía de ollo concellos que tedes que facer os deberes? Pois é unha consecuencia lóxica, non? É dicir, eu creo que hai que estar de acordo co toque da Fiscalía, porque o que está a facer é advertir de unha responsabilidade que a lei puxemos, non? Eu creo que se hai que discutir algo é o que ven a lei, é como a lei reparte as responsabilidades, pero unha vez que a lei otorga responsabilidades a unha serie de administracións, e concretamente tamén aos concellos, pois o lóxico é que a Fiscalía avise de que se en caso de que se producira un lume forestal entenden que a inexistencia dos plans, a inexistencia de accións por parte de quen a lei atribuye responsabilidades dos concellos, bueno, pois terían que tomar medidas, non? Eu discuto se realmente esa é unha responsabilidade que pode ter o Concello ou que medios lle estamos dando para cumplirla. Pero eu creo que a Fiscalía o que está facendo é ser o Guardia Civil do radar. Alguén puxo que había 120, eu teño o radar, se salta vouche multar, non? Discutiremos se había de 120 ou de outra velocidade. Claro, porque hai sí agora movementos, dotarlle de ferramentas para, por exemplo, aquelas fincas, aquelos montes que non sabemos quen é o dono, onde está, se vai facer o que ten que facer, os deberes, aí sí que se está a actuar para chegar nas mellores condicións posibles ou polo menos para dotarlle desas ferramentas e poder actuar. Non? Eu creo que Son importantes. A miña opinión é que, digamos, probablemente merece unha reflexión cal é o mecanismo que nos dotamos de responsabilizar os colindantes, de responsabilizar subsidiariamente os concellos, e probablemente nos metimos nun xardín que ahora mismo nos é difícil xestionar. Nos, dentro da universidade, estamos intentando aproximar novas alternativas ás faixas en todos os sitios, en todas as vías, en todas as edificacións, porque probablemente non sexan necesarias Urbi e Torbe, e non temos nin recursos, nin capacidade de facer eso, é dicir, temos que ser un pouco máis estratégicos a hora de seleccionar os puntos de actuación, pero toda vez que a lei ahora mismo recolle ese tipo de franxas e que lle otorga unhas responsabilidades a propietarios e concellos, pois ahora mesmo estamos nun marco que hai que facerlo cumplir. Eu creo que a día de hoxe... E como se pode ser máis estratégico? Juan. Digamos, hai dous plantexamentos, non? Probablemente a deixarlle a responsabilidade ao colindante da seguridade de unha edificación probablemente é unha servidumbre excesiva, porque nomeadamente un vai ter o risco, un vai ter o valor a protexer e outro vai ter a responsabilidade de protexelo. Eso é unha asimetría que, sobre todo nos eidos interurbáns, onde prácticamente, bueno, pois puxemos casas por todos os lados e ahora mesmo están caendo as cargas aos seguintes, non deixa de xerar moita problemática para a propia execución, e de aí ven a problemática que teñen despois tamén os concellos para intervir, non? Se facemos o símil dunha liña eléctrica, cando unha empresa instala a liña eléctrica, ainda que sobrevoe a propiedade de un propietario, dunha persoa, eles asumen a capacidade de limpala, non? Probablemente temos que ir desenvolvendo de algún xeito na legislación futura maneiras nos cuales os propietarios do risco, os que realmente teñen un valor grande a protexer, sexan os que corran con unha parte dos gastos e o colindante o que ten que facer é permitirlles que les actúen, porque senón podemos atoparnos con situacións irónicas no cual a xente o que dice, bueno, que leven a finca porque non teño a capacidade de limpala todos os anos e fixeron xusto eles a casa cando sabían que isto xa estaba así, non? Entón, creo que aí todavía non o temos ben aquilatado, e nós tamén estamos un pouco pensando en si de maneira científica e obxectiva podemos elexir no territorio ou detectar no territorio cales son os puntos estratégicos de xestión, aqueles puntos cos cuales a intervención directa neles é a que cambia mellor as cousas, non? Só hai que pensar, por exemplo, se pensamos nunha casa que está, unha edificación que está nunha pendente, a Francia é a todo arredor o que di ahora a legislación, pero claramente a protección da casa ten moito máis que ver que a Francia de abaixo que a de arriba. É verdade. Bueno, pois do mesmo xeito no territorio ocurren esas cousas, non? Confiamos en que sexa posible localizar, como pasa en moitas distribucións estadísticas no territorio, aquel 20% da superficie que xera o 80% da protección, de forma que tanto os medios públicos como os privados estean claramente enfocados a conseguir mellores resultados.
Hai 2-3 semanas plantexou a Comunidade Valenciana a posibilidade de implantar ou implementar a idea que estaba en riba da mesa dende hai moito tempo tamén noutras comunidades do céntimo forestal. Non sei como analiza Juan Picos esta posibilidade, se tamén extrapolable a nosa terra ou non, ou en que consistiría un céntimo forestal, Juan? Bueno, se o céntimo permite enfocar orzamentos cara a boa xestión do monte, obviamente hai que aplaudir e facer a ola. Sin que non vaya derivado a outra cousa, non? Sí, o de onde se saca. Tamén é verdade, sí. Temos que conformar as dúas cosas, co cual, conceptualmente, pois obviamente non podo decir que non estaría de acordo. Non? Se miramos un pouco ao máis o detalle, tamén ocurre que na Comunidade Valenciana, sobre todo unha parte moi grande dos montes, tamén son de propiedade pública dos concellos, non? Co cual, no fondo, pasa a ser casi unha tasa que se deriva á xestión dos montes públicos. No noso caso non sería tal de aplicación, non? Pero creo que temos alternativas incluso para o que sería o caso de Galicia mellores que o céntimo forestal, se o chamamos así. Non? E creo que temos sin desenvolver un abanico bastante grande de incentivos fiscais. É dicir, se un propietario está investindo en cumplir, en manter a súa masa forestal, en manter unha xestión nas súas parcelas, e mesmo incluso a forrar con investimento nas súas parcelas, deberíamos poderlle aplicar unha serie de exenciones a ese investimento que el podía dedicar a mercar un coche novo ou a facer outro tipo de cousas, e que como sociedade nos interesa que o xestionen no seu propio monte con os criterios que lle podamos dar. Eu creo que temos que desenvolver esa posibilidade. E máis, en moitos dos casos onde os propietarios particulares están a investir en facer unhas repobacións para ter unha renta futura, non están facendo unha cousa máis que un plan de pensións. Os plans de pensións financeiros están subvencionados ou están incentivados e os plans, por decirlo así, de investimento forestal para aforrar non o están. Co cual, se ao final do ano teño 1.000 euros de excedente de renta e os meto nun banco, nun plan de pensións, teño un incentivo fiscal e se conservo a miña finca non os teño. Co cual, indirectamente, as administracións están indicándolle aos propietarios, ás familias de Galicia, que é mellor invertir en calquera outra cosa que nos seus montes, aínda que na lei din o contrario. Non? Eu creo que aí temos que desenvolver un mecanismo moito máis incentivador de que aqueles excedentes de renta que teñamos as familias podan ir incentivadamente mellor a xestionar o territorio que non a calquera outro tipo de investimentos. Falabas antes de reforestar, houve moitas plantacións novas de árbores, moitos contextos de tentar botar unha man, de tentar recuperar, rexenerar os nosos montes. Os traballos fixéronse adecuadamente, decir, Juan, para tentar combatir tamén un pouco eses debates que había antes de que árbores sí, que árbores non. Como é o contexto actual no que nos estamos a mover? Bueno, creo que temos que contrapoñer distintas cousas dentro deste tipo de actuacións. ¿no? Es decir, obviamente, as actuaciones de voluntariado, de xente con ganas de colaborar, sensibilizada polo que viu, son positivas. Es decir, eu creo que temos que dar saída ao interese, en algúns casos preexistente, pero en outros casos despertado daqueles 2 días de outubro. Non? Por tanto, non sei eu que diga se algo estou mellor ou peor técnicamente feito, porque non é o xeto. É como se intentáramos comparar pois quen vai a recoller plástico nas playas para colaborar e botar unha man con un sistema de xestión de residuos marítimos. Eu creo que do punto de vista do sector forestal non podemos esperar que sexa voluntariado que solucione o problema. Temos que establecer mecanismos profesionais. Hai afortunadamente neste país profesionais claramente preparados e moitas empresas que traballan no sector. Temos que poñelas a andar, a axudarlles a que traballen e tamén temos que dar saída sobre todo nunha área, por exemplo, como a de Vigo, onde hai unha población urbana que sensibilizou polo que ocurriu nas comunidades da contorna, nas áreas da contorna, para que eles tamén teñan a capacidade de expresar, de preocuparse e de asumir que esa parte tamén é un pouco súa, o que está producindo e un benestar. Non? Eu creo que ese tipo de actividades é claramente loables, canto mellor técnicamente baseadas, porque non hai nada peor que a xente poda ver que se secan os árbores porque non estuveron ben plantados ou no seu sitio. Non? Pero creo que canto mellor estén mellor, pero son cousas complementarias. Fixo vostede unha auditoría importante, un informe transfronteirizo para o Eixo Atlántico para analizar, facer un análisis da realidade nas dúas beiras do Miño.
naqueles intres estaba, parece, o debate moi activo de precisamente como tería que ser esa coordinación, cooperación transfronteiriza na loita contra os lumes, tamén en situacións de emerxencia. Agora que baixou un pouco a marea, fixeron caso os políticos, están a facer caso desa folla de ruta que vostede tamén axudou a facer para poder traballar de maneira conxunta en algo que é das dúas partes e da nosa eurorregión? Sí, un pouco seguindo o que contaba antes, o papel que temos nunha institución como a universidade, tentar provocar maneiras de pensar sobre determinados temas, e poñer cousas enriba da mesa. A oportunidade daquele informe do Eixo Galáctico permitiu facer ese análise. O río Miño é máis ancho nas nosas cabezas que na realidade. Desde o punto de vista do territorio xa vimos que os lumes poden pasar por encima del sin ter ningún problema, co cual temos que un pouco superar ese río Miño mental, ser capaces de asumir que desde un punto de vista, e mesmo incluso se miramos desde unha escala maior, pois nos vamos a Bruselas, sobrevolamos e miramos Europa, non entenderíamos que estamos falando de dúas cousas, teríamos que tanto o sur de Pontevedra como o norte de Portugal é a mesma realidade, non hai unha diferencia. Por lo tanto, enfrentar problemas comuns con medios descoordinados é un erro. Creo que hai moitas, e así o puxemos naquele informe, moitas oportunidades de cooperar, algunhas máis fáciles, outras máis difíciles, máis laboriosas. Pero creo que eso vai ser o noso camiño para o futuro. Non ten ningún sentido esperar o lume de o teu lado, ou ni siquiera ter que ir a axudar a outro lado sin coñecer o territorio. Creo que empezamos a ter que a necesidade tan grande que, a coordinación debería ser a mesma. Despois temos que ser inteligentes para que administrativamente cada unha responda a como se organizan calquera dos dous estados, cas súas particularidades. Pero na práctica deberíamos ter, digamos, unidade de acto, sobre todo nos grandes lumes forestais que estén nesa área. Europa plantexaba dúas iniciativas cando estivo Marcio Varela, o noso compañeiro, falando cun dos responsables do Centro de Emergencias, plantexou dous temas que están aí. Quería tamén que os analizases, Juan. Por un lado, esa posibilidade de facer diferentes unidades de loita contra os lumes que pudiesen estar en diferentes puntos de Europa para acometer na Grecia, en Portugal, en Galicia, España ou noutros puntos. E, por outro lado, exixirlles aos países unha auditoría anual para coñecer se houbo avances ou non nesas labores de prevención e de extinción. Non sei como vestíes iso, ten visos de poder fraguarse. Bueno, eu creo que, además, con estas cousas, nomeadamente, cando a Unión Europea decide facer unhas cousas, aínda que vaya despacio, os vai acabar facendo, ademais, a súa capacidade, digamos, de retorno orzamentario ten unha capacidade de condicionar de poder convencer a xente, moitas das cousas. Supoño que o camiño vai por aí, pero además eu creo que é un camiño perfectamente defendible. Por un lado, o que estaba a ocurrir, sobre todo con as novas situacións en canto aos incendios forestais, é que o mecanismo de cooperación mutua que existía previamente en Europa xa chegou a ocurrir onde un país cedía os seus medios para atender a outro, pero cando esos dous países estaban na mesma, só temos que pensar no mes de outubro, non íbamos a mandar os medios a pagar a Portugal porque xa tiñamos bastante problema de abondo aquí, a Unión Europea decide tener os seus, al menos uns pocos medios, vamos a decir así, facendo outra vez o símil futbolístico, de líberos. Os teño disponibles para movelos na área de Europa onde teña o principal problema. Creo que aí temos unha oportunidade de que al menos algún desas equipos, algunha desas bases, teña base permanente na nosa área, e iso sería un bo reforzo. E, por outro lado, creo que tamén é moi bo pedir explicacións, pero non só por pedir explicacións do que está concedendo anualmente, sino por obligar a reflexionar internamente tamén a xente de, porque ás veces a todos nos pasa, no meu traballo na miña escola tamén nos pasa, acaba o curso e casi salimos correndo e esperamos ao seguinte. Nos agora temos, digamos, o centro acreditado cos sellos de calidade de universidade a nivel de tanto do Estado como de outros selos, e nos obliga a acabar o ano, temos que facer unha reflexión, detectar o que hai, facer unha enquisa aos nosos alumnos. Eu creo que ese traballo de análise é bo, independentemente de que non lo pide. Casi ao final, o primeiro ano parecía que nos estaban examinando, o segundo ano somos nós que nos examinamos a nós mesmos. E tamén importante cando baixa a marea, porque xa non falando de España e Portugal, o que pasou en Grecia, con máis de 100 mortos, estamos falando de... Sí, non, pero está moi ben neses intres, pero agora, 2 anos despois, que
Que se fixo? Que hai que facer? Como se vai a cometer isto? Non me lembro exactamente, pero supoño que a última vez que estuve aquí seguro que dixe unha cousa parecida, que 2017 foi o ano con maiores perdas por incendios forestais en todo o mundo. A día de hoxe xa non é verdad, porque foi o 2018. Non? Claro. Só 3 lumes ou 3 crisis importantes do 2018 superaron en mortos en danos materiais a todos os incendios do 2017, que foi o de Grecia e os 2 de California. É verdade, sí. O incendio de California de Paradise, que levou o campfire que levou por diante a cidade de Paradise, provocou 87 mortos, aínda quedan desaparecidos, e 18.000 millóns de dólares de pérdidas. Bueno, ese é un esquema ou esa é unha tendencia que nos está pasando en boa parte dos lugares da Terra, probablemente moi asociado ao tema do cambio climático. Non? Por lo tanto, a nosa escala de tentar apagar lumes pequenos temos que seguir mantendo, porque os vai seguir habendo, pero temos que estar pensando dunha maneira un pouco máis ambiciosa, porque o que vai vir pode superar todas as nosas capacidades e, por tanto, a cooperación debe ser básica. Non? Prevención, cooperación e economía verde. Hai que empezar xa a familiarizarse con aspectos que teñen que ver coas novas formas tamén de economía, os novos modelos que hai que implementar. Juan Picos, como sempre, moitísimas grazas por estar con nós, é un placer estar aquí falando destes asuntos tan relevantes cunha voz tan autorizada como a túa. Moitísimas grazas. Bueno, gracias a vos. De seguida voltamos na radio, despedimos na tele, aquí en Televigo, en la radio voltamos xa que falamos de voz, hoxe o Día Mundial da Voz, falaremos un pouco desto.